dudas. Sempre que empezo o directo, non sei se estades aí ou se fixen as cousas ben. Mirade onde chega a miña inseguridade informática. O sea, hasta o punto de dicirvos que non sei se está ben todo ou se estades aí ou se non estades aí. Supoño que agora van a empezar a entrar mensajes. Sí, estamos aquí e tal. Pero de momento eu non vexo nada. Bueno, tamén pode ser que marcharades todas para a playa. Sí que estamos, Ani. Gracias. María, sí que estades. Eu xa sei que estades, o que pasa que eu non vos vexo. Tardan moitísimo en entrar. Nieves desde Vigo. Aquí está sempre Nieves apoiando moitísimo, que por certo, Nieves, que eu non sabía que YouTube facía estas cousas. Outro día, bueno, onte creo que foi, YouTube avisoume de que tiña unha fiel seguidora que máis lle dá aos meus vídeos me gusta e que máis interactúa cos vídeos e que ve todos os vídeos. Nieves Álvarez. Así que moitísimas gracias. E ademais cunha diferencia moi grande da segunda persona que interactúa moito cos vídeos meus en YouTube. Así que moitísimas gracias, Nieves, polo teu apoio. Boa tarde, Bernarda Pampín, que tal? Moi boas tardes. José Luís Ribeira Fuentes. Desde onde falaba José Luís? Desde Buenos Aires? Non? Ou líome? Pode ser. Estamos, hola, Mar, que tal? Como estamos pola Coruña hoxe? Que Mar dis que vai a vir pola miña terra. Pa semana estamos de festa, así que hai que pensar en vir á festa. Bueno, aquí en Ribeira estamos de festa, empeza o mes de junio e estamos de festa seguidos, se non é unha festa é outra festa. Agora acabamos a festa da Dorna, empezamos a festa do pueblo e depois empezamos a festa mariñeira, que é unha especie de como festa desta medieval. Así que estamos todo o tempo de festa. Hola, que tal? Desde o Galiñeiro, moi boas tardes, Monse, a toda a comunidade, que tal? Moi boas tardes, guapísima. Eu se lle din o dedo, Pacucha, non sei se foi a primeira, 52 personas e 23 me gusta, isto sempre vai así. Non entendo, nunca o entenderei, de verdad que nunca entenderei porque non lle dades a me gusta, polo menos estando aquí. Bueno, hola desde a Coruña, hola Alicia, que tal? Alicia Farilla, que tal? Que tal está o tempo por aí, por arriba, por máis ao norte? Boa tarde desde Abegondo, hola Nusca, Dinosusa, Mallorca. Buenas tardes, Nusca, desde Lleida, que tal? Manuela, que tal? Moi boa tarde, mándame 4 rositas. Elena, Gracia, moi boa tarde, Nusca e comunidade, desde Marín. Moito me gusta que vos saludedes como saludando a comunidade, non? Xa que estamos aquí todos, pois vamos a saludar a todo o mundo. Que guai. Desde Buenos Aires, presente. Moi ben, José Luís. Como non teño tan mala memoria. Dixen Buenos Aires, non? Buenos Aires. Pois por aí. Que tal? Moi boa tarde, José Luís. Hola desde Lousame, vim da playa antes de tempo. En serio? O sea, eu tamén fui á playa, acabo de chegar da playa, dime unha ducha e vime para aquí. Pero, Mari Carmen, fostete da playa antes de tempo para vir ao directo. Bueno, tamén te direi que agora a partir das 8 na playa, bueno, pode empezar a ser a mellor hora. A verdade é que sí. Pois estaba moi bo día tamén para ir á playa. Pero, bueno, alégrome moito de que estés aquí, Mari Carmen, desde Lousame. Moi boas, aí vai o meu me gusta, así me gusta, pero bueno, así é todo, vamos a chegar a 100 personas e hai 40 me gustas. Non sei que pasa aquí. Hoy non se come. Bueno, pois non sei, se estás a dieta ou algo así. Hola, Nusca, boas tardes. Vida, a mí esta semana secaron os tomates, Aurora, e non sei que poido pasar. Aurora, mira, acábame de mandar agora tamén un seguidor, hai unha lesma xa me parecía a min, aquí este. Ala, xa foi. E este tamén. Ala, gracias María por avisarme das lesmas. E este tamén.
fuera. A Reconcho, pero viñeron todos hoxe. Outro máis. Reconcho. Ai, Dios mío, outra máis. Mima. Saliron as lesmas todas Ai, hostia. Que chea de lesmas había. Bueno, pois eso. Que me falou un chaval que se chama Café del Mar e mandoume unhas fotos que tamén se lle marcharon os seus tomates en 2 días. O sea, dis que houve unha niebla e que pensa que foi da niebla porque ele estaba como tratando os tomates ben, ademais enseñoume unhas fotos e estaban bastante ben coidadiños, cos tajetes, con albahaca ao lado, todo super ben. E en 2 días ven unha niebla e levou o seu prove, pois só os arrancou. Dá moita pena. Pudo ser, a ver, pola bruma, sabes? Porque cando hai así niebla, hai moita humedad, pero hai calor. Entón, aí o hongo, se está aí, vou que non vou, e as condicións de repente lle son moi favorables, pois van arriba. Nusca, por que non me salen os brócolis? A planta está grande, pero non dá salido ningún. Non te preocupes, Monse, o sea, se a planta está grande e ainda non ten tempo para florecer, date conta que o brécole e a coliflor non é unha verdura, é unha flor. E a flor ha de salir cando a planta sea grande, xa florecerá. Non teñas presa tampouco, De todos os xeitos, direivos que o brécol e a coliflor danse mellor con frío. O sea, están ben para plantar agora, xa, a partir de agosto, setembro, outubro, noviembre, antes de que empecen a vir as heladas, as persoas que son desde sitios onde fai neve, o momento de plantar o brécol mellor é agora, en agosto, setembro. E os que non temos neve, pois eso, durante todo o inverno e a primavera, porque se dan mellor no inverno. Non teñas presa, seguro que vai a ir ben. A non ser que botaras demasiado nitrógeno, botaste moito argeiro no chan, porque as cousas que non queremos comer a verdura, sino que lle queremos comer os frutos, ou as flores, en este caso, como é o do brócoli, non deberíamos de pasarnos botándolle nitrógeno, o sea, a merda de animales, a caca de animales, o esterco fresco, contén moito nitrógeno, entón a planta váisenos a botar un montón de follas e olvídase de dar fruto, que tamén pode ser outro problema. Manuela, dinos, hola comunidade bonita, hola, que tal? Aquí hai outra lesma, fuera. En agosto hai directos? Non, María, porque, mira, creo que é necesario para min descansar tamén. En agosto temos festas por todos os lados, estou segurísima de que vós, incluso, tampouco non teredes tanto tempo libre aos domingos, porque vai haber festas, romerías, feiras, non sei, festas medievales, un montón de cousas, comunións, bautizos, bodas, que hai un montón de eventos que os domingos ao mellor non son a mellor opción para estar aquí nun directo. Entón, polo meu ben e polo ben da comunidade, hola Xavier Veiga, que tal? Moi boa tarde, que tal van os tomatiños por aí? E que tal vai aquel pedazo calabacín que me enseñastes, que estaba sin entutorar, pero estaba grandísimo, o sea, enorme, tiña unha frondosidade que me enseñou unha foto que quedín alucinada. Entón, por ese motivo, si, jovacas lesmas, a verdad que sí que saliron un montón delas. Outro máis, ves? Ala, pero non me costa nada quitalas, de verdad que se superades o que me influyen a min as miardas estas, non... Tamén viñeron á playa a molestar, seguro, seguro. Nada, xa está retirado, este xa está retirado, listo, fuera. A ver, Nieves Álvarez, di, vamos ao lío, e puxome aí bichos. O meu Prisel ten na semente un bicho naranxa, con rayas negras, sácollos e as xudías un tipo de escarabajo verde encima da vaina. Xa volando en manadas. Vamos a ver. Eu sempre vos digo, de verdade, ojalá tivese tanta imaginación como vos pensades que teño. Tendesme nun pedestal moi alto e tendesme que baixar un par de escalóns porque eu non teño tanta imaginación. Nieves, mira, pa ti un tipo de escarabajo verde encima da vaina,
a ver, estou me imaginando que pode ser o que aquí lle chamamos o zapateiro, que é un tipo de chinche, non escarabajo, que é un tipo de chinche que cando esmajas ou queres quitar, cheira moi mal, moi mal. Non sei se é iso que ti describes, pero tamén pode ser que me digas que son cousas verdes encima das vainas e voando en manadas, voando, é que ao mellor sean crisopas, que non é tan parecido a un escarabajo, é máis parecido como a unha libélula pequena, totalmente verde, cas aliñas tamén en verde. Entón hai que ter cuidado. Eu, Nieves, casi prefiero que me mandes unha foto, porque, a ver, o meu prisel ten na semente, o sea, que deixastes que un prisel teu botase unha flor e tes agora como para guardar a semente ou simplemente para atraer polinizadores, que tamén está ben. O sea, porque ese tipo de plantas como o prisel pertenecen á familia das umbelíferas. Umbelíferas clasifícanse porque teñen forma de umbela, o sea, de paraguas, e son moi boas para atraer polinizadores cando non hai outras flores. O tipo milenrama, por exemplo, conocedes a milenrama, non? Que é unha planta silvestre que nase, pois tamén é moi boa. E se a deixastes para recollerlle sementes e tes un bicho naranja con rayas rojas, pero un bicho naranja con rayas negras, iso é un escarabajo. E sácollo, o sea, a xudía é un tipo de escarabajo. Prefiero que me mandes foto, Nieves, porque así supoño que... A ver, o naranja con rayas negras estou segura que é un tipo de chinche, que ademais é malísima, e tela que quitar. Pero o verde non o teño moi claro, e non quero mandarche sacalo, que ao mellor sexa un bicho beneficioso. Hola, acabo de chegar, Susanita, acaba de chegar, saludos a todo o mundo, fiesta, fiesta, con caritas de alegría, alegría. Así que bienvenida. Hola desde a Arsúa, dinos Fina Fernández, Sandricio, virtuoso, é un grande prazer, moi boa tarde. Un grande prazer, supoño que será de Portugal, non? Ou un grande prazer, pode ser. Ya no hacemos la huerta, quizá algún día vuelva a la huerta. Ah, Belenchi, tomates gordos y buenos, bueno, saludos desde Alemania, Maricruz, desde Alemania, Maricruz, Vico, Alemania. Vamos a ver. Non creo que lle botara moito nitrógeno, pero non sei, bótolle cada 15 días a agua que fago co esterco e non lle teño acolchado, rízase o ollo. Monse, o que estás facendo é precisamente cargar solo de nitrógeno, é imposible que che vai a botar flor, O sea, colles esterco, bótalo en agua e esa agua aproveitas para regar. Eso é malísimo. A caca dos animales é casi nitrógeno puro. E se faz aí encima como se fora un té de caca de animales e yo botas, estás botando nitrógeno. A planta, se ten que absorber eso cada 15 días, non hai planta que che vai a botar unha flor. Nin frutales, ti se acostumbras a facer eso, xa che dixo desde agora que deixes de facelo. Non é bo. O esterco hai no que deixar madurar e compostalo, o sea, deixalo na composteira ou deixalo dun ano para outro, para que sea útil na horta, porque se non vas a cargar moitísimo de nitrógeno, e ollo, unha planta cargada en exceso de nitrógeno, como é o que estás facendo, que me estou imaginando cada 15 días facer unha agua con esterco, é claro que se che risa o ollo, porque o que estás facendo é o sea, a planta cando se carga moito de nitrógeno, digamos que o seu interior, o líquido que circula por dentro da planta, faise como moi apetecible, moi dulce, moi azucarado e moi atrayente de bichería. Pulgóns, araña roja, mosca blanca, todos eses bichos vanse a instalar nas plantas máis apetitosas. E ti cando cargas en exceso unha planta de nitrógeno, que é o caso que estás facendo, porque iso de facer un caldo así con caca para lle botar non é boa idea. Non é boa idea para nada. En todo caso, esa agua botarlla a unha composteira que deixou de compostar. Sabes, que ti botas cousas á composteira, a composteira vai descompoñendo, se vai baixando, vale. Nun momento dado botastes unha capa moi alta de materia seca, de materia verde ou deixou de descompoñer, polo que sexa, e para activar a microbiota
da composteira, bueno, podes facer un caldeiro con agua, con merda de cabalo ou merda de galiña que desfajas nesa agua e botaslle por riba. Bueno, porque pode haber microorganismos en esa caca e ao botarlle á composteira podes como reactivar e darlle vidilla outra vez á composteira, pero nun cultivo non é. Vivo na zona de Ferrolterra. Ese o que cheira mal. Ese o que cheira mal, pois se é ese verde, o que cheira mal, quitos. O sea, tes unha plaga de zapateiros, eses son malísimos, porque chupan a salvia, comen as follas, comen todo, ese comen todo, e proliferan moitísimo. Así que, sempre que o vesas, quito. Vivo na zona de Ferrolterra, hai moita humidade, néboas, orballos, dentro, pero de momento os meus tomates están moi ben, pero cada semana, ou algo máis, sulfatos con suero de leite, cortada con vinagre. Pois, mira, o que fai María Mirás é unha... O sea, o suero do leite vai a conter os mismos nutrientes e microorganismos e todo que ten o leite. O sea, botarlle leite con bicarbonato é o mismo que cortar... A ver, supoño que corta o leite para facer queso. Aproveita o espeso que queda ao cortar o leite, aproveita e o suero que lle queda, bótallo á horta. Eso está genial. Tamén se pode botar, ten cuidado co vinagre, porque, bueno, hai no que rebaixar, porque se lle botas moito vinagre ao mellor para cortar o leite, o vinagre pode dañar según que plantas. Outro consello, María Mirás, é que probes, hai outra lesma. Eso, que hai que ter cuidado. Outro consello é que, cando queiras facer queso, é o mismo botarlle limón, é outro tipo de ácido, o sea, que podes cortar igual o leite e valeríache para botar o suero tamén na horta. E tamén valería, por exemplo, o suero de facer kéfir, cando queres filtrar o kéfir xa feito, e facer un queso de untar ou un queso semiduro de kéfir. O suero obtido do kéfir tamén é moi bo para as nosas hortas. Arreoste, pero moitas lesmas hai os, Jesús. Ai, mi madre. Pois, debe de ser a hora de que saliran todas as lesmas a pasear. Vades a ter que perdonar mentras estou quitando a basura. Ala. Vos é de Brasil? Non, é galega, de Galicia, España. E por que a nuestros pepinos que están exuberantes non florecen? Pois pode ser polo mesmo motivo, Mercedes. Hai que saber con que se abona. Non se pode abonar algo que queremos comer o seu fruto, o sea, se queremos comer un fruto, tomates, pimentos, calabacíns, pepinillos, fruta, temos que favorecer que a planta bote flores antes, porque todos os frutos antes foron flores. Pero se botamos exceso de nitrógeno, as plantas o que van a facer é follas. Follas. E como di aquí a nosa amiga Mercedes González, que claro, ten unha planta de pepinillos moi exuberante, chea de follas verdes, bonitas e grandes e tal, pero non lle botan flor, porque ao mellor ten unha carga de nitrógeno demasiado importante e vaise solo en botar follas. Por iso que solo se debería de fertilizar con abono de animales cando se plantan, para que collan forza, para que empecen a crecer e tal, pero non pasarse se o que queremos comer son os frutos. Boa tarde, Nusca. O bicho zapateiro é malo para a horta. Sí, Ana Mato, é malísimo. Unha porque prolifera moitísimo e as ninfas devoran, comen de todo. E quero que busques como é o proceso biológico deste tipo de escarabello, non? Que realmente é unha chinche.
é unha chinche, non é un escarabajo. Boa, non é que teña un vuelo moi ágil e bonito, pero é capaz a voar como para trasladarse pois un par de metros ou así. Pon moitos ovos e as ninfas acaban con todo. Entón é malísimo, malísimo na horta. Alfredo, saludos desde San Blas, Loreto, Zacatecas, México. Pois un saludo, Alfredo, que tal? Hola, te he descubierto hace poco y me encantan tus explicaciones. Te entiendo perfectamente y estoy aprendiendo mucho. Margarita, muchísimas gracias por querer entender, porque non sabes como me molesta lo que con tanta calor, sí, Sasha. Non ves o que me molesta? Que entre xente para dicirme habla castellano para que te entienda todo el mundo. E dixo, Dios mío, esta xente debe pensar que o mundo é España, o sea, que empeza na costa francesa, vais así por Portugal abaixo e volve a acabar na costa francesa. Debe pensar que iso é o mundo inteiro. Non saben que hai inglés, chino e árabe, non saben que hai outros idiomas. Entón, a mí moléstame soberanamente que me veñan dicir hablen español para que te entienda todo o mundo. Eu non sei se saben que o gallego é un idioma exactamente igual que o castellano, o sea, un idioma español, o sea, falo un idioma español. Así que moitísimas gracias por querer entender, porque basicamente, a ver, se falo moi rápido, é posible que non entendades todo, se digo frases feitas, é posible que non as entendades, porque aquí en Galicia hai moita retranca, e sobre todo con frases feitas, é posible que non me entendades. Pero hai xente que non lle importa facer un pequeno esforzo e seguir intentando entender. E a toda esa xente, de verdad, a miña total admiración. Non porque estean no meu canal, que me encanta que estean no meu canal. Esa sabedes que por ser en gallego é un canal que vai medrando moi pouquiño a pouco. Mirade, neste caso, 145 personas aquí en directo e 90 me gustas. Eso é malísimo para min para o directo, porque as estadísticas de YouTube entenden que de 145 personas hai 110 que pensan que non está ben o directo, que non lles gusta, que tal. É moi importante que lle deades ao me gusta, de verdad que é super importante para min. Entón, como é un canal que vai medrando tan pouquiño, esta xente que quere intentar entenderme en gallego merece toda a miña admiración e o meu agradecemento de verdad profundo, o sea, moitísimas gracias. Celis, Trevadouro, que tal? Boa tarde, comunidade, que guapa con ese repeiteado. Non está repeiteado, é simplemente... Sabes que pasa? Que fun á playa, mira, non está repeiteado, está aí. O que pasa que dime unha ducha antes do directo porque viña da playa e xa me tiraba a piel da salitre. Ola, como podo deshacerme das lavazas sen ter que arrancalas a que as raíces cheguen ao inferno? María Beceiro, mira, vouche dicir unha cousa. Cando temos unha planta que medra moito na horta, a ver, non estou falando, por exemplo, de si tes edras, mimá, telas que quitar, ou si tes fieitos, telos que quitar, porque senón non podes ter terreno de plantío. Agora, as lavasas, que como ben dís, chéganlle as raíces ao inferno, eso quere dicir que ten unhas raíces profundísimas, enormes, poden chegar a ter unha raíz de máis dun metro de fondo. Pero iso é o que a fai precisamente unha planta tan especial. Se non tes cola de cabalo, se non tes consuelda, se non tes bardana, se non tes ortijas á man, que sepas que a lavasa é unha das plantas precisamente polo largo e profundas que son as súas raíces, son unha das plantas que podes usar para facer puríns e para aproveitarte deles para fertilizar a túa terra, para fertilizar as plantas, para botarte tamén ao compost. Date conta que unha lechuga ten 10 centímetros de profundidade
de profundidade de raíces, non? E unha labasa ten 1 metro. O sea que a lechuga vai a recoller os nutrientes que teñamos na primeira capa de terra. O sea, moi pouquiño espacio. Pero, sin embargo, as plantas como a labasa poden ser moitas, o sea, a consuelde rusa, precisamente igual que a labasa, é capaz de chegar hasta moi fondo, que son labazas. María, apunto o nombre e miro en internet, porque estou segura que, o sea, é unha planta que nace por todos os lados, estou segura que sabes cal é perfectamente. Precisamente porque ten unha raíz tan profunda, é capaz de chegar a nutrientes e a extraer nutrientes da terra que non é capaz unha lechuga. E as plantas dos lados pódense beneficiar precisamente desa profundidade de raíces, a parte que descompacta o chan, porque as raíces, ao ir furando para baixo, son capaces de ir apartando a terra e a ir, o sea, que non son tan malas como pensas. E, ademais, só botan unha temporada no ano, non están todo o ano de fora. Chega o inverno, marchan, hasta a primavera non salen, quítalle as follas, fai un purín, botas á composteira, porque de todo o que se nutre esa planta indo tan profundamente cas súas raíces, vai non acumular nas súas follas. Por exemplo, unha lechuga para ela é inalcanzable coller según que nutrientes, porque ten unha raíciña así, e a labasa vai a facer ese traballo por ela. Ti podes usar as follas da labasa para facer, por exemplo, acolchados, e xa está. Celia probou hoxe o pera melón, por fin, está buenísimo. Sabes que pasa, Celia? Mira, o pepino melón, ou pepino dulce, ou, bueno, ten moitos nombres. É un tipo de fruto que non ten término medio. Ou che gusta, ou simplemente non queres nunca máis na túa horta porque che horroriza o seu sabor. Pero para toda esa xente que me fixastedes caso, que comprastedes a planta, que estuvestedes buscándoa por todos os medios, que estuvestes intentando comprar as sementes, levar a planta arriba e que tal, quero vos explicar unha cousa. Bueno, teño vídeos aquí no meu canal explicándovos como coidala, como entutorala, como cando recollela e todo, non? Pero quero vos explicar unha cousa. É unha fruta, non se mataron moito a buscarlle un nombre. Por qué? Ten unha mezcla de sabor entre pepino e melón, tal cual. Vos imaginadevos comer unha rodaja de pepino e un cachiño de melón todo ao mesmo tempo. Quero dicir, tenche que gustar o pepino, porque se non está moi maduro, pero moi maduro, non é dulce, simplemente é como un pepino, con sabor a pepino, pero con un toquiño un pouquiño máis dulce do que estamos acostumbradas. Agora, se a fruta a deixamos madurar e deixamos que sea color naranxa, lle quitas a pieliña de fora, eso sabe como igual que un melón, pero nunca che vai saber tan dulce como sabe un melón maduro. Vai a saber máis ben como un melón que está un pouquiño verde. Ese é o sabor do pepino melón. Así que tendes paciencia, tendes que deixar que maduren ben. É unha fruta que tarda moitísimo en madurar, é unha fruta climatérica, e vou vos explicar o que é climateria. Bueno, as frutas, se as tuéramos que separar en dous grupos, serían climatéricas e non climatéricas. As climatéricas son aquel tipo de frutos que unha vez arrancados da planta son capaces a madurar no fruteiro, pois un tomate, unha pera, un pera melón, o sea, un pepino dulce, e as non climatéricas son aquelas frutas que se as arrancas verdes, pudren directamente verdes, non maduran en por sí. Ti colles unha amora verde e vai a ser unha amora podre dali a unha semana. Colles uvas verdes e nunca na vida van a madurar. Se as colles verdes, pudren en verde. As fresas ti colles unha fresa verde e non che madura. O sea, esas son as non climatéricas. O pepino dulce é unha fruta climatérica. Ti arráncala da planta, deixala aí no fruteiro e madura ela sola. Pero ten unha maduración moi lenta porque ten unha respiración, unha transpiración, unha oxidación
É moi lenta, máis lenta que ningunha outra fruta que vire eu na miña vida. É capaz de botar un mes no frutero madurando, ela sola. Pero madura, quero dicir, se non ten unha petadura que xa faga pudrir, se a colles con cariño, vai xa madurar no frutero. Yo, en gallego, bueno, hola Nusca, que son lavazas? Eso, tens que ir mirar porque estou segura de que sí que sabes o que é. Xa teño o vídeo do queixo feito, está moi bo. Algo é algo. Que es lavaza? Calabaza, no, Alejandro, no, calabaza no. Lavaza. L-A-B-A-Z-A. Lavaza. Alégrome moitísimo, Celi, que che gustara o Pepino me quede máis. Celi é destas persoas que sempre me manda consultas á radio, que sempre me manda algunha cousa ou mándanos un mensaje bonito á radio, que sempre o lemos, ainda que non nos dé tempo a emitilo en directo, pero eu chego á radio e a min mandamos teus mensajes, Celi. E alégrome moitísimo porque fun vendo como é a evolución de como lle iban, despois enseñamos como iban indo, e alégrome que te gustara. Moi boa explicación, Nusca, pois nada, podedes vir todos, os do Barbanza, a buscar lavasas. Ai, María, véndeas, muller, véndeas, mira, polas en cousas máis raras vin, polas en ramilletes, así, como se fora un mandiño de grelos, e valas vender o sábado á plaza, e dis que son moi boas para facer purín, que o dixo Nusca, e xa te las quitan de las manos, a €1, pois faz unha chea de euros. Berni, boa tarde, hola, teño plantado 2 plantas de boniato, vale, canto tempo ten que estar para recoller os froitos? Como as patacas? Non, bastante máis, Berni. Mira, o boniato vai a empezar a botar lianas, como se fora unha enredadera. De feito, é unha planta moi bonita para poñer en un balcón porque adaptase ao espacio que teña na maceta e o que a liana é fuertísima, non seca, o sea, que é moi resistente, non? Planteádemos plantar un boniato na terraza para o ano, ou este ano, quero dicir que se vai a dar ben. Canto tempo ten que estar? Pois máis ou menos como os allos, entre 6, 7 meses, ben. Que pasa? Ti cando vesas que as lianas que ten son moitas, pero cando digo moitas son lianas que poden alcanzar os 4 ou 5 metros, ben, sin problema, de largo, e con, unha envergadura de 1 metro cuadrado ben cheo de lianas. Que é o bo que ten o boniato? Que non é que teña que chegar a un tamaño para que digas, agora podo comer. Pódelo comer sendo máis pequeniño. Entón, ti podes ir como a debaixo da planta, escarbar polo lado un pouquiño e recoller un boniato para comer. Tapas o furadiño e deixas que a planta siga o seu camiño. Porque o boniato... Mira, que interesante me parece a pregunta. Eu creo que eso non o respondín nos meus vídeos, ou a mellor sí, pero eu como non vexo os meus vídeos unha vez que os fago, non o vexo. Pero bueno, mira, vou a explicar. O boniato, este é a terra, non? Vai a botar as lianas, todas cheas de follas, non? Por todo, lianas. E vai a facer así, baixo terra, como un jarabullo aquí, e a partir de aquí vanlle a nacer os boniatos, que poden ter formas diversas. Poden ser así, pode ser un boniato máis redondiño, pode botar así aquí un pequeno. Entón, ti podes vir a escarbar un pouquiño na terra e coller un boniato solo, despréndelo daqui como se fora unha piñoca de uvas. Desprendeslle solo un, con cuidado de non dañar esta parte, porque é a que alimenta os outros boniatos, e recolles un boniato e deixas que a planta siga. De todas formas, recoméndoche que vayas mirar o meu vídeo, creo que teño 2 vídeos sobre boniatos, e recoméndoche que o vayas mirar, os 2, ademais, cando queirades buscar un vídeo meu en YouTube,
Mima, non me asustes, puxémola na terra ao lado das calabazas de cacahuete. Non se molestan, cada un vai ir así, vai a facer o que queira. O sea, van a ir guiándose unha e outra, unhas por riba doutras, outra vez por riba. Non te preocupes que non pasa nada. A ver, este fuera e este fora. Que español hablas? Hablo español del noroeste de España, gallego se llama. Gracias, Paqui, por avisarme das lesmas. Eu estaba falando, de que estaba falando, e despistaron as lesmas un pouquiño. Do boniato. Cando queirades encontrar un vídeo meu en YouTube, calquera, tendes que ir á aplicación de YouTube, non? Tades en YouTube, e YouTube ten unha lupa. En esa pantalla de YouTube hai unha lupa. Entón, clicas na lupa e abreche o abecedario e escribides Nusca boniatos e directamente se che leva, ou Nusca empanadillas, ras, se che leva dereita, non tens que escribir nada máis, non tens nin que saber como eu lle titulín ao vídeo, porque sempre lle poño como hashtags, como se foran enlaces, para poder que a xente o atope ben. Entón, con poñeres Nusca e ao lado o que queredes encontrar, pois Nusca coliflores, Nusca bicarbonato, Nusca mildiu, por exemplo, e xa vos leva dereitos ao vídeo que queredes encontrar, é de verdade, o sea que recoméndoche a persona que me estaba preguntando polos boniatos que mires os dous vídeos, porque aí enseño ben, e hasta enseño desde que se planta, como se germina, como se coida, e como se recolle, e como se jarda. Están ben, estaría ben que os viras. Boas, teño o meu terreno cheo dunha erva que lle chamamos avellana. Non consigo acabar con ela. Sabes algún remedio? Non sei o que é avellana, o sea, as avellanas sei o que son, pero non creo que sea iso o que ti lle chamas avellanas. Si me sabes o nombre máis común ou outro nombre, porque por avellana non teño nin idea, porque claro, en cada lugar do mundo, en cada esquina do país, temoslle diferentes nombres para designar un mismo objeto, unha mesma planta, un mismo animal. Entón, non sei o que lle chamas planta avellana. Esther, canto aprendo contigo, moitas gracias, Esther. Teño un gardalobo moi grande, sabes algún remedio para facer con el? Mira, Susa, o gardalobo non é que sexa unha planta que digamos que teña uns usos extraordinarios, a lo menos cando se refiere a unha cousa fitosanitaria, o sea, algo que poda axudar a unha planta a curarse ou a alimentala. Non. O gardalobo, seguro que sabedes cal é, pero ao mellor no vosso sitio chamades de outra maneira. É un tipo de planta que ten unhas follas, se se dá ben, bastante grandes e generosas, gordísimas e que teñen moito pelo, teñen como un peliño. Entón, por que se chamaba gardalobo? Porque ben de antiguo, cando os pastores estaban coidando dos rebaños e non viñan á noite á casa, o sea, botaban días coidando os rebaños e pastoreando co rebaño no monte, cando lle viña un lobo, esta planta usábase como antorcha, como se fora un facho. Como tiña tanto pelo, prendíanlle lume, o sea, collían as follas, enrollábanas e facían como un puro, ou collían mismo a planta que bota así como unha espija, moi peluda, e arriba botou unhas flores amarillas. Entón, a iso prendíaselle lume e como que queimaba pouquiño a pouco, pero facía unha llamiña. Entón, eso espantaba os lobos. Por iso se lle chama a planta gardalobos. Pero, bueno, tamén se ten usado como candil, antiguamente, cando non había aceite, cando non había candil, cando non había velas, pois facíase como unha especie de vela, porque dá como lume, queima moi pouquiño a pouco porque é moi peluda. Entón, a planta en sí non é que teña moito uso, pero é bonito saber de onde ven. Pola zona de Coristanco tamén se dá moi ben. Non sei o que, pero gracias, Margarita, que é o que se dá pola zona de Coristanco. O gardalobo será.
Ah. Yo lo tengo y es verdad, hace unas líneas, unas lianas preciosas. Ah, é verdad, o boniato sí que fai. E máis, que non lle ataca casi ningunha enfermedad. Non hai moitos bichos que a veñan comer, entón está genial. Nus que eres unha enciclopedia, me encanta escucharte, moitas gracias. Yo soy de músicas de Perú. Moi ben, José Carlos. Non te asustes, puxémola na terra ao lado das... Non me asustes. Eso solín, a ver. Gallego, primeira vez que escucho, me volvió loco escucharlo. Nelson, pois debes de ser de Sudamérica, non? Non sei, de onde eres? Ecuador, Bolivia, Perú, Costa Rica, por aí, non? Porque se o entendes tan ben é así. Collen semillas do allo elefante, podo semillalas ou só se reproducen polos dentes? Mira a que te refieres. Estou segura que Celi se refire a isto. Non, Celi, confírmame. Refíreste a isto, non, Celi? Celi Extremadouro. Isto realmente non son semillas de allo elefante. A ver, se non che quedara outro remedio e tuveras que poñer isto, pois poñeríalo. Pero, para que che fixera unha cabeza de allos, tería que pasar 3 anos. Porque non fan cabeza de allo. Terías que facer primeiro como se fora unha germinación. Sacalo da terra, volvelo a plantar. Sacalo da terra, volvelo a plantar, sacalo da terra. E ainda así non había de ser un bo allo elefante. Os allos elefante, millor é que plantes o que é o dente de allo elefante, que escollas os millores para plantar. Eu sempre escollo os millores. Boa tarde, dinos Belén Vázquez. Os pompóns que botan arriba. Recolles a semente de arriba. Mais anos aínda, porque mira, vas a ter que semillalo. Vas a sacar como se fora un cebolo e ese cebolo valo a ter que plantar, pero non che vai a facer cabezas grandes, polo menos non no primeiro ano. E no segundo, cóstame moito. Isto, os que tendes allo elefante, saberedes que isto botan moitísimos. Fan como se fora unha especie, os gladiolos o que fan, non? Que botan como ao lado da raíz, botan estes. E estes o que teñen é, mirade que cousa bonita, un allo redondo, un alliño redondiño, é como unha perla de allo. Isto salteado está riquísimo. Agora que para esconchalo, pois é complicado de esconchar, porque, sabedes, ten como se fora unha avellana, pero é un dentiño de allo. O que pasa é que isto, para facer un dente con 3 ou 4 allos, non cho vai a facer ben, non prolifera. É como se me dixeras que recolles as sementes da patata. Sabíades que as patatas teñen sementes? As patatas botan un tallo floral. E o tallo floral, dependendo do color que se esa patata, vai a ser esa flor. Hai flores blancas, hai flores que son color crema, hai flores que son como un pouquiño violetas, hai flores que son un pouco rosadas. Depende de como sea a patata, vai a ser o color da flor que bote a patata. Se a patata chega a bo término e é capaz a botar na terra o tempo suficiente sin coller mildio, nin oidio, nin botritis, nin ningún tipo de enfermedad, esas flores chegan a polinizar, como a calquera outro fruto do mundo mundial. E de cada flor bota como se fora un tomatiño, unha especie como de garbanzo máis grande, pero é como un tomatiño, como se fora un tomate cherry. Eses tomates que botan as patatas no seu tallo floral están cheiños de sementes. Se deixamos que maduren na planta, e despois os recollemos e os deixamos secar, vámonos a dar conta que ese tomatiño está cargadiño de sementes. Ahora, eso non quere dicir que o que podamos, a ver, poderíase conseguir, por suposto que se podería conseguir con moitísimo esfuerzo, pero non vai a ser unha boa colleita de patacas. O sea, as patatas é mellor plantar cachos de patata con ollo, pero non plantar estas sementes que vos digo que botan arriba. Son sementes de patatas. En teoría, a naturaleza, dinos que as plantas reprodúcense polas semillas que botan as plantas. Pero, bueno,
ás veces para ter bons frutos non pode ser de semente, ten que ser ou de esqueje ou de un cacho, de un ollo, non? Como o caso da patata. Bueno, pois o allo elefante sería igual. Saludos, amiga de Uruguai. Hola, Daniel42, que tal? Hola de Portugal. José Pimenta. Pimenta é un apellido. Pimenta é un apellido en Portugal. Nunca escoitín Pimenta como apellido. Belén Vázquez, boas tardes. Nusca, pois botan arriba. Me acabas de alegrar con la historia que acabas de contar del guardalobo. Aprendo un montón, gracias. Teríades que coller nota, porque eu estou segura que a planta que a reconoce todo o mundo. O sea, o que pasa é que ao mellor chamadeslle de outra maneira. Aquí chamase gardalobo. Espera, ten un nombre. Espera, como se chama? Gardalobo. Ai. Gordolobo tamén, chamase gordolobo, pero tiña outro nombre. Hame de acordar cando acabo directo, pero bueno, debería desde coller nota e despois ir a mirar o que vos estou falando, porque estou segura que a reconocedes, a planta. Estaría ben que despois forades mirar como é. Creo que é unha planta que ao arrancala, se lle salen ben as raíces, ten como unha avellana. Xuncas. Poden ser xuncas. Na miña vida lle oín chamar avellana. Pois non sei. A ver se a que o preguntou confirma que sexa a xunca, o que aquí lle chamamos a xunca, ou a chufo, ou se lle chama así. Soy de Perú, pero tú hablas bien español, verdad? Claro, estou falando español, Nelson. Estou falando español desde que empecé o directo. Sí, deses tamén collín, destes pequeniños, non, Celi? Pois recoméndoche que fagas un salteado, en un salteado ou en un revuelto. Ai, quedan moi ricos. Teñen igual o cheiro a allo, pero non son tan fuertes como un allo normal. Teñen como un pouquiño máis tenue o sabor. Pos amantes do allo, aquí a number one, están moi ricos. O que pasa é que comprei unha docena e só colleitei 5 allos, xa os vou deixar todos para a semente. Celi, iso é o que tamén fixen eu fai anos cando tiña a semente, empecín así tamén. Pero, bueno, probos, muller, aínda que... Pero de unha duxia só che quedaron 5 cabezas de allos. Arrea. Los dedos, chicos, Nieves, estáse preocupando de que lle deades ao me gusta, por favor, acordádevos de darlle ao me gusta. Muchísimas gracias. Será a xunca. Eu tamén penso, que nombre máis raro tes para pronunciar. Verbaso ou hierba de paño. Verbasco ou hierba de paño. Ernesto, pois non sei o que é iso. Hola, querida, intentaste plantar a yuca, mandioca. Si que o intentín. E non é que se me dera mal, como intentín tamén plantar o tupinambo, pero non é algo que me guste, que me agrade tanto o sabor. Entón, non sei, ao mellor máis pa diante volvo a intentalo, pero a verdade é que me teñen que gustar as cousas que planto porque eu non... O sea, planto e enséñobolas, pero teme que gustar o que planto, porque se ao comelo non me agrada, non ten sentido emplear tempo, emplear a miña terra, esforzo, se non me gusta. Entón, pois... que o gardalobo chámase verbasco. Vale, gardalobo, verbasco ou erva do paño. Chámase erva do paño. Mira, porque parece un pañuelo, a verdade que parece un pañuelo de tan... mira que guai. Gracias, Mari. Gracias, Elena Gutiérrez. Gracias por aclarar, por axudarme a pensar. La xunxa, semillas son chufas de lo que se hace la horchata. Non é o mismo, Non, la xunca non é o mismo.
non ten nada que ver. A chufa é outra cousa, é outra planta, ainda que ten unha semente parecida, non é o mismo. Onde está a lesma? A ver. Sí, fuera, a pasear. Julio, a pasear, que ya estamos en agosto. Ala, pa tu casa. Mari, moitas gracias. Outros nombres máis que sei. De nada, Susa. Non me leíste. Mari Alcer, ahora sí, pero non escribiste nada interesante. Si escribiras aquí, xa cho tiña leído. É imposible leer todo, pero mira, o único que leín foi, non me leíste. Mala suerte. Arre, carallo, parles máis de Dios. Mar López, pórtate ben, porque YouTube, cando ve que son palabras así que tal, cápanche, e depois bloqueanche. Así que, boas tardes, cheguei tarde. Que va, non che... Bueno, sí, un pouquiño tarde, sí, porque xa son menos 10. Hola, boas tardes. Sí, a chufa, a miña avoa chamáballe Avellana. Como podo acabar con ela? Arrancando así, Araceli, tin, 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 tin. Non hai maneira de matar a chufa sin matar de paso tamén o terreno, porque terías que envenenar o terreno, e para min non é. Eu, cando me molesta, ademais, só é agora nesta temporada. Julio, agosto é listo, e depois xa se marcha. Quero dicir, eu arranco de onde me molesta, onde teño os cultivos, arranco e listo, e xa está. Antes de que se me acabe o tempo, vouvos a contar unha cousa. Mira, este vai a ser o último directo e vamos a descansar en agosto, polo voso ben e polo meu tamén. Volvemos en setembro, o primeiro domingo de setembro volvemos. O sea que o 7, mira que bonito día. Hombre, para empezar, o 7 de setembro. O 7 de setembro, estame acordando que había unha canción de Mecano que dicía así: el 7 de setembro es... Bueno, pois eso, o 7 de setembro volvemos cos directos. O mes de agosto vou descansar, o sea, vou coller tamén vacacións na radio, así que este viernes vai a ser o último viernes que vai á radio, que é o último viernes do mes de julio. En agosto descanso, despois pois xa vos irei avisando como volvo á radio, si volvo, claro, que eu volvería encantada, pero bueno, non depende só de min, porque na radio traballa moita xente e depende de outra xente, non? Bueno, eu por min encantada de volver, pero xa vos avisarei de si volvo, en que horario, que días e todo eso. E quería vos avisar as que seades de por aquí de cerca, da Bisbarra, Mar López, por exemplo, e así poderíamos ver que este domingo, o sea, o próximo domingo, como vedes, non collo vacacións de todo, o sábado, día 2, vou a estar en Herbón. Supoño que aínda que seades de Alicante como é Víctor, de outros sitios como hai xente aquí de todo o mundo, seguro que todos conocedes os pimentos de Padrón. Eso é universal. Bueno, pois, os pimentos de Padrón, bueno, popularizáronse co nombre de pimento de Padrón, pero realmente non son de Padrón, son de un pueblo de Padrón que se chama Herbón. Chamas así porque trouxo un padre franciscano a semente de Sudamérica, de Argentina, creo, non sei moi ben de onde, trouxo a semente, plantouse en Herbón toda a vida, douse moi ben polas características que ten o que é o pueblo, penso que, non sei, pero moitísima xente de Herbón vive do pimento que se popularizou co nombre de pimento de Padrón, que agora ten denominación de origen, xa desde fai uns anos ten denominación de origen, e entonces chamase pimento de Herbón, con denominación de origen. Bueno, pois o sábado, día 2, fan unha festa na que estades todo o mundo invitado, pero todo o mundo, buscades no mapa Herbón ou Padrón, a festa do pimento de Herbón. Faise ese sábado, o día 2,
fan como unha tratorada, enjalanan os tractores, vai haber como un concurso, hai como xogos, hai cantantes, e, por suposto, friten moitos pimentos, se queredes comer pimentos de verdad, dos de Herbón de verdad, con denominación de origen, ali van a estar, a fritir pimentos en sarténs así de grandes, pa deleite de todas as persoas visitantes. Entón, eu quero vos invitar, porque aparte de ir á festa e de que me gusta que non se perdan estas costumbres e de popularizar máis o pimento, se cabe, vou a ser a orgullosa pregoeira da festa do pimento de Herbón deste ano. O sea, que vou a dar o pregón para dar como pistoletazo de salida a esta feira do pimento de Herbón, que se celebra o sábado, día 2, en Herbón, Padrón. Así que, agora é o tempo de recargar pilas. Moi ben, Xavier, veña, sin deixar de lado a horta, porque eu digo vacacións, pero porque teño que traballar o mundo, recoller todas as cousas, empezar a botar, a jardar, e así. O viernes, no, o xoves. Sí, claro. É verdade, Xeli. Menos mal que teño a Xeli aquí. O jueves é o último día que vou á radio. Descanso en agosto. Depois, en setiembre, volveremos. O día 2, que é sábado, estarei na festa de Herbón, dos pimentos de Padrón. Eso. Boas vacacións, moito bicos desde Gran Canaria, vémonos á volta. Feliz verán para todos e que pasedes un ben en Herbón. E logo en Puradolo, ti non vas a vir ou carreche moi lonxe? Nusca, que teñas un bo verán, moitos bicos a Lolo. Moitísimas gracias. Hoxe vai de paseanta, me imagino que estará a chegar xa, pero hoxe foi de excursión a Ferrolterra, foi. El próximo fin de son las fiestas de aquí. Escapa das festas, home! Que soy de Ourense, pero vivo en Alicante. Vale, por eso me entendías tamén. Bueno, pois... miña querida... pero ainda faltan 5 minutos, estaba de sair a despedirvos, eu ni siquiera mirara nin pa hora, pero ainda faltan 3 minutiños, home, ainda falamos aquí un pouco, mira. Bo verán para toda a comunidade, en especial para Nusca e para Lolo. Espera, a ver se me sale ben. Aí sí. E que ben me saleu. Gracias. Boas vacacións a toda a comunidade. Eu tamén collo vacacións, pero traballo tamén na horta, claro. A ver, iso é inevitable. Na horta, no mes de agosto, hai un montón de cousas que facer. Cádrame cerca, pero tuve 2 accidentes e estou averiada. Vale, e o coche non teño que estar estragado. Bueno, mira, o coche, si se pode, comprase outro, se non, mira, tiras de veciños ou de cuñados para che levaren aos sitios, se non, taxi, pura dolo. Si te sintes con forzas e non estás demasiado averiada, encantaríame verche ali. E se non, pois nada. Que quere decir a corona que aparece? Pois esta, a ver, que é? Quere dicir... vale, mira, pois non sabía, Estádelo vendo, non sei se o estades vendo. Espera, déixame quitar isto. A que hora haces el pregón? Ás 12:30. Bueno, aí no de poñer nas miñas redes sociales, pero creo que ás 12:30 creo que é, a ver. Bueno, a ver, quen foi o que preguntou? Monse Otero, vos vistedes cando despleguín o que é de Top Fans? Eu non sabía o que significaba. Eu, de feito, nunca o vin aí. Voulle a volver a dar, non sei se o vedes. Eu sí que o vexo. Pois mira, son a xente que estades aquí que máis interactúa co canal. Supoño, O sea, está en primer lugar Monse Otero, o number 1, despois está Maris, en número 2,
Elvira Gándara no número 3, e pois está Mar López, Nieves Álvarez, Víctor, Mercedes González, Manuela, Celis Tremadouro, José Xlol, a Jalleja. Non sei moi ben que significa, pero é como un top de personas que supoño que eu tamén o vexo. Son as persoas que máis interactúan co canal. Ves? Pois está guai. A ver, vou vos enseñar, para que vos vexades si estades por aí. O sea, como un top, como a lista dos 40 principales. Anda por aquí Xavier, Araceli, Pascual, Elena, Margarita. É un top 50, o sea, os 50 que máis interactúan. Non sei o que significa XP, porque hai nos de 25, de 50 e de 75. Non sei o que significa. Pero é unha lista de top fans. Que guai. Estoy yo, non me había dado cuenta. Sí que estás de primeira. O sea, Elvira, de primeira ou de segunda. Mira, eres a top 3, estás no podium. Sí que estás. Feliz verán para Lolo e todo o mundo. Bueno, a lista das máis fans. A túa mamá é portuguesa? Sí, a miña nai é portuguesa e eu son de Italia. Bueno, miña querida xentiña, con todo isto, eu xa sei que me queredes desear un bo verán, pero eu tamén vos lo quero desear a vos, o sea, quero que vos vaya super ben, quero vos ver a todo o mundo de volta aquí en setiembre. O sea, coidadevos, non corrades nos coches, si bebedes non conduzades, coidadevos de accidentes no traballo, porque eu quero aquí a todo o mundo en setiembre, que non me falte ninguén, que non me falle ninguén. Pasadeo moi ben, disfrutade moitísimo, poñedevos os morenas que poidades poñervos nas playas, e vémonos por aí polo mundo. Eu non vou abandonar o canal, o sea, eu vou a seguir subindo vídeos. De feito, estou facendo a decosión de cola de cabalo para poder poñervos este viernes ou así o último vídeo da trilogía do X7 un arbense da cola de cabalo, así que estade atentas, o sea, o canal non o vou abandonar. O único que deixo é os directos, porque hai máis cousas que facer. Bueno, pois eso, feliz verán, que o pasedes moi ben, disfrutade moitísimo, pero disfrutade con sentidiño, e quero vos aquí a todo o mundo á volta das vacacións. O primeiro domingo de setiembre, que é o día 7, vémonos aquí. Quero vos a todas, Así que te escuché mientras cocinaba desde Uruguai. Monpa, un bico a Uruguai tamén. Ala, veña, hasta setiembre. Moi bo verán, xentiña. Veña, coidádevos,